Manipulación na acción de goberno. Pero permítame, señor presidente da Xunta, que as miñas primeiras palabras non sexan para vostede, sino para recoñecerlle a Ana Romaní públicamente por ter gañado o Premio Nacional de Xornalismo 2018. Unha profesional extraordinaria a fronte dun equipo xenial, a directora do Diario Cultural, un paradigma de pluralidade, de innovación e de cultura propia. Ana Romaní, señor presidente, o peor de todo, o máis patético, vostede seguramente ni siquiera saiba quen é. Non o saberá porque é vostede o exótico presidente que non ve nin a tele, nin escoita a radio públicas do seu país. Será que escoita o que ve Rusia Today ou algo así, en vez de obviar a información que sae dos canales de comunicación públicos. Pois mire, Ana Romaní é vítima do seu control represivo exercido sobre a creación cultural e a liberdade informativa na CRTVG. A nivel estatal, Ana Romaní merece un prestixioso premio e a nivel interno, Sánchez Izquierdo, la voz de su amo, elimina o seu programa, todo ao mesmo tempo. Sí, non se ruborice nin vostede nin os da súa bancada, porque isto pasa en máis sitios, sí, pasa en Turquía, pasa en Rusia, pasa naqueles países onde se persigue os xornalistas que exercen o xornalismo libre e que denuncian as tropelías que cometen os seus gobernos, como sucede ali co zar Putin. Aquí, máis ben, parecería que estivésemos diante dunha especie de Putin a galega, un Alberto Putin Feijóo, o zar dos Peares, sí, que elimina o programa con máis solera da Radio Galega, considerando tamén esta radio pública co seu servicio que debe cumplir o Diario Cultural. Pero, bueno, vostede, como non escoita a radio, nin está a isto, non saberá tampouco cal é o fin que debe cumplir unha televisión pública. Servicio público, formar e informar, xusto que non está facendo neste momento a Radiotelevisión de Galicia. E non o fai, e a vista está, no tratamento informativo de cuestións que interesan ao noso país. Vamos a poñer tres exemplos. O primeiro deles, o tratamento informativo da vaga de lumes. Mentres Media Galicia ardía, mentres moitas aldeas e moitas vilas ardían, mentres moitas autovías ardían, a Televisión de Galicia emitía Galicia en Goles e o Land Rover. Non poden informarse polo servicio público a xente do que estaba pasando. Corrupción. Mentres no Estado español a sentencia Gürtel se levaba por diante o goberno do seu compañeiro Mariano Rajoy, a Televisión de Galicia lle dedicaba 76 segundos e ni siquiera se mentaba o feito de que un dos principais condenados fora número 3 do Partido Popular de Galicia. E o que xa é o colmo da manipulación, o principal caso de corrupción que lle afecta ao seu goberno, señor Feijóo, o caso Campeón, que se saldou ca condena a 3 persoas, un deles compañeiro diputado seu cando vostede xa era presidente da Xunta, e a 2 altos cargos do goberno galego, ni siquiera merecen unha entrada en todo o ano 2018 nas informacións web da Televisión de Galicia. Ben, é normal que ante esta situación os traballadores e traballadoras da Televisión de Galicia leven xa 18 venres negros reclamando equidade no tratamento informativo e reclamando independencia, veracidade e obxectividade, xusto o que lles nega unha dirección que está ao servicio do Partido Popular e non do interese xeral de Galicia. Ben, no seu reino autoritario, como se comentou aquí, non todo o mundo quere vivir baixo esta bota. E hai cidadáns e cidadás, tamén xornalistas, que exercen o seu dereito cidadán a revolverse contra esta situación. E por eso, dous xornalistas, o caso de Tati Moyano e de Alfonso Hermida, dimiten a costa do seu salario como presentadores do telexornal para non aturar esta situación de opresión. Eles dimitiron para reivindicar o dereito á formación dunha opinión pública libre e veraz. E por eso tamén, como vostede non admite ni siquiera esa disidencia, mandou a Sánchez Izquierdo a abrir un expediente sancionador da forma máis rancia posible. Sancionar a Tati Moyano por ir a presentar unha gala benéfica contra o cancro, por usar o pintalabios da Televisión de Galicia. Non se pode ser máis cutre, máis vingativo e máis machista, señor presidente. Remato non como vocero de Marea, sino como cidadán que exixe respeto para os medios de comunicación libres, e pregúntolle directamente e seleccionolle solo un dos miles de artigos que está incumplindo vostede neste momento da Lei de Medios de Comunicación Audiovisual de Galicia. Cando vai cumplir co seu deber de promover a creación dun Consello de Informativos, ese que ten como finalidade, segundo a propia lei, velar pola independencia, a veracidade e a obxectividade dos contidos informativos das canles públicas da radio e da Televisión de Galicia. Moitas gracias.
Para contestar, ten a palabra. Permítame facerlle 3 consideracións previas. A primeira, agradecemos que recoñeza vostede a súa propia ignorancia e, por lo tanto, convidámolo a escoitar o Diario Cultural, o que queda del e todas as serie histórica ao longo de 28 anos. Estamos seguros de que aprenderá moito da cultura e da lingua do noso país. En segundo lugar, por suposto que Podemos naceu no Estado español coa manipulación, naceu para combater a manipulación, naceu para combater os recortes e naceu para combater a corrupción do Partido Popular. E en Galicia, en Marea naceu para mandalos a vostedes a oposición, por practicar políticas cruentas como foi negarlles aos enfermos de hepatite C medicamentos cando estaban a disposición nas farmacias. E vostede tiña a chave desa farmacia e non a abriu e a consecuencia diso houbo xente que perdeu a vida. Nós nacimos para leválos a vostedes á oposición tamén por negar a existencia de médicos suficientes e de personal sanitario suficiente no sistema sanitario galego. Porque hai xente que está indo a urxencias a curarse das súas doenzas e vostedes non están dispoñendo medios materiais e personais para que se curen. Para eso naceu en Marea, por suposto que sí. E mire, falando de manipulación, voulle recordar, porque as mentiras teñen tamén pouco percorrido, e que daqui xa o dixen en outra ocasión cando vostede dixo a mesma falacia, sobre o tema de si se facía ou non se facía que os médicos desen altas con incentivos para iso. Mira, é unha sentencia da Audiencia Nacional que anulou a instrucción dada pola propia Consellería de Sanidade a este respecto, instada polo sindicato CIGA, creo que do ano 2013, está publicada ademais, ten un comentario a ese respecto, un comentario doutrinal feito por unha persoa que lle fala aquí. Mire, aparte desto, dice o decano do Colexio dos Xornalistas de Galicia, sufrimos un cerco informativo en Galicia. Un cerco informativo. Non son palabras de En Marea, non son palabras de subversivos, son palabras do decano da Facultade das Ciencias da Información. Está vostede incumplindo a lei de forma flagrante, e permítalle recordarlle 2 supostos concretos. A necesidade da aprobación dun estatuto profesional que está destinado a fortalecer a calidade, a profesionalidade e a independencia dos servizos informativos. Segundo, do Consello de Informativos, co fin, dice a lei, de velar pola independencia, a veracidade e a obxectividade. Pasaron 7 anos desde que se aprobou esta lei. Parecenlle poucos? Remate, por favor. Sí, remato. Para que se aprobe isto. Mire, está en maus do Parlamento, vostede dice que non pode facer nada, pero vaya si pode, vostede e o grupo mayoritario, como din os artigos 24 e 26, de revogar o director xeral por incumplimento notorio das funcións do seu cargo. Ou non é notorio que tras 7 anos non se cumpla algo tan elemental como isto? Que non é único, por certo, porque tamén está incumplindo outra norma en relación a CRTVG, que deriva do Decreto Legislativo 2/2015 sobre a igualdade. O deber de aprobar un código de boas prácticas tendente a permitir o contido dos valores constitucionais sobre a igualdade entre homens e mulleres. E vostedes, lonxe de aprobar un decreto de boas prácticas sobre a igualdade, o que fan é vulnerar a igualdade mediante a coacción para evitar que as mulleres pudesen ir a folga o día 8 de marzo, como acaba de condenar o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Isto é a liberdade informativa, isto é a liberdade dun país democrático que vostede procura para o conxunto de Galicia. Moitas grazas.